Tras a municipalización do Servizo de Axuda no Fogar, o Concello da Pobra segue a apostar pola atención de calidade ás persoas dependentes. Co fin de dar o mellor servizo a todos os usuarios, actualmente máis de 70, ven de convocar un proceso selectivo para a creación dunha bolsa de emprego que permita contratar auxiliares para cubrir períodos de baixa ou vacacións das preto de 30 profesionais que compoñen o cadro de persoal. Mais ou menos cunha valoración estimada que a propia Concellaría pudo facer mirando cuadrantes, porque a día de hoxe todavía non temos informes sobre as baixas que temos que cubrir a nivel global, pois decir que estamos tendo unha media de 5 ou 6 contratacións mínimo anuais, estamos falando en termos anuais, e que esas contratacións tamén como mínimo suelen ter unha cobertura de 3 meses. De aí para arriba, vos estou dando sempre datos mínimos e o que son estimacións de medias. Si ao mellor nun momento puntual podemos necesitar incluso máis persoal, pero esa é a media. O proceso selectivo realizarase mediante concurso oposición. Os aspirantes deberán estar en posesión do título de auxiliar de enfermería, atención sociosanitaria ou equivalentes, así como ter o carné de conducir e dispoñer de coche. A solicitude xunto coa fotocopia do DNI, fotocopia do carné de conducir, o certificado que acredite estar en posesión do CELGA 2, se ten o CELGA 2 habería que facer un exame, hai que presentar tamén a titulación que se require, neste caso pode ser un ciclo medio en atención sociosanitaria ou equivalente, o ciclo medio de técnicos de cuidados auxiliares en enfermería ou equivalente, ou a certificado de profesionalidade en atención sociosanitaria no fogar. Poderán presentar as solicitudes ata o 31 de outubro mediante o Rexistro Xeral do Concello ou sede electrónica.